Como te chamas? Leire, Cantos anos tes? 21. Vives nunha aldea? Non, vivo en Marín, no centro de Marín. Quen te ensinou a falar o galego? Pois a miña nai e o resto da miña familia, a miña avoa, sobre todo. Todas as persoas da túa casa falan en galego? Non, falamos eu e a miña nai e o meu irmán na casa, pero o meu pai sempre falou en castelán, pero agora cada vez máis está falando en galego por influencia nosa. Por que aínda falas galego? Esa pregunta é un pouco difícil, porque non sei, nunca considerei que tivese que cambiar de idioma polo que pensasen os demais de min ou polo que a xente esperase que eu fixese ou non. Era como unha parte de min e nunca quisen cambiala. Algúnha vez pensaches en falar castelán? Pois algunha vez sí que o pensei, pero en momentos de sentirme moi diferente do resto dos meus compañeiros ou da xente coa que estaba. Era como pois, o típico que se escoita, que escoitas xente que se ríe de ti ou cousas desas e pensas... Eu sempre fui moi tímida, entón iso sempre me afectou moito. E pensaba que todo sería moitísimo máis fácil falando castelán, pero era como... Non podo renunciar a algo de min, era como unha parte de min, como pois ter o pelo do color que eu teño, pois falar a lingua que falo, entón era como deixar de ser eu, e non quería deixar de ser eu. Como te sentías cando te sentías cando eras a única sempre que falabas galego? Pois sentíame como bastante diferente. Sentíame como que sempre que chegaba a un sitio e decía a primeira palabra, nadie esperaba conocerme por como era eu, de verdad, senón... Era como, xa, é a nena que fala galego, da igual como sea ou como non, e cada persona tiña pois, os seus presuizos ou xa pensaba algo de min ou da miña forma de ser ou da miña familia simplemente polo idioma que falaba. Os demais trataban de diferente por falar galego? Pois sí, a verdade é que sí, había xente que me trataba como con máis cuidado porque, sobre todo, xente maior, porque pensaba que era difícil para min e así, pero tamén había outra xente que me trataba peor porque pensaba... Non sei, había xente que pensaba que eu estaba impoñendo o meu idioma, entón non querían falar comigo, ou había outra xente que pensaba que eu falaba galego porque non sabía falar castelán, ou porque, non sei, porque era como de aldea, entón que non daba para máis, para cambiar a miña lingua e estaba facendo algo mal, entón preferían non relacionarse comigo ou cousas desas. Algúnha vez dixeronche algo por falar galego? Moitísimas veces, e non mo siguen dicindo hoxe en día. Cal foi a túa maior experiencia no recreo? Mellor? Sí. Mellor? Pois non sei, aprendi moitísimas cousas, a verdade. Non podería como escoller unha. Sei que me pasei moi ben na excursión de fin de curso de Manzaneda, iso sí que me acordo, pero non sei, supoño que todo o que aprendín e todas as persoas as que coñecín e todo iso. Pois ata aquí, hasta a entrevista mesmo.